Bueno, pois, gracias a todos e a todas por estar hoxe aquí. Hoxe é un día moi importante para a biblioteca, porque vamos a facer un recoñecemento para as persoas que iniciaron a labor para abrir e fundar esta biblioteca que ten tantos anos de historia. Antes de nada, quero darlle a benvida a familiares de Pedro Requejo, que era alcalde naquil momento. Gracias por estar aquí aos netos, porque para nós tamén era importante que estivera xente da familia, para darlle un recoñecemento directo aos que estades aquí a día de hoxe, non aos seus descendentes. Isto chegou á mesa do Concello, realmente á mesa do Pleno da Corporación do Concello, por parte do noso veciño Luís del Campo Prol, que o enviaba a través de Rubén, e na mesa do Concello se decidiu por unanimidade colocar esta placa e facer este acto. Eu creo que isto demostra de novo que neste Concello temos a sorte de ter unha corporación unida na memoria do noso Concello, de ter unha corporación que traballa conxuntamente, e tamén temos a sorte de ter veciños como Luís del Campo que teñen esa sensibilidade para recordar os que xa non están, recordar a labor que fixeron, non esquecela para seguir facendo e seguir abrindo camiño, pero sabendo de onde vimos. Así que, Luís, moitas gracias tamén a ti. Paso agora a palabra á Concelleira de Cultura, Bea. Moitas gracias, bons días a todas e a todos, gracias por vir. Eu non teño moito máis que engadir, pero sí unha reflexión que pensaba estes días, e é que a placa que imos descubrir non vai a ser solamente unha lembranza dunha data, eu penso que tamén é un compromiso de futuro, porque a biblioteca non solamente é un edificio con un arquivo de libros, sino que eu penso que ten que ser a casa da palabra, da lingua, da cultura, o sitio onde a comunidade se encontra, se expresa e onde a memoria e o coñecemento crean a nosa identidade de comunidade, de pueblo. Entón, esta placa, por un lado, será unha lembranza da memoria dese grupo de veciños que foi quen de reclamar a atención de un diputado en Cortes para crear esta biblioteca, pero tamén ten que ser un recordo da responsabilidade. Xa sabemos que pobo fomos e que responsabilidade temos do pobo que queremos chegar a ser, vale? Penso que unha biblioteca, o pobo que cuida unha biblioteca é un pobo que quere existir. Eu penso que temos que estar moi contentos porque realmente Maceda, a través da súa biblioteca, existe. Penso que temos máis usuarios que nunca, temos un montón de actividades, clubes de lectura de adultos, de nenos, actividades culturais casi que todas as tardes nas mañáns de verán para os rapaces, e iso é precisamente froito da memoria do feito de que se creou a biblioteca, pero tamén froito do compromiso da actual bibliotecaria, que penso que representa precisamente ese compromiso de futuro e ese entusiasmo pola cultura. Así que, bueno, pois gracias a Luís por traernos a memoria de quen fomos, e gracias a Cecilia, que non está aquí hoxe, pero que representa o futuro do que queremos ser e do que imos ser. Así que gracias e espero que todos contribuamos a ese compromiso do pobo que queremos ser culturalmente e con a nosa identidade. Paso o micro a Rubén. Moitas gracias. Bueno, Luís, gracias. Gracias por repetidamente, porque se non é por o teu xesto, posiblemente ao desaparecer esta xeración, todo morrese no olvido, non? Témolo falado infinidade de veces, en charlas máis ben de cafetería, que habría que trasladar esas charlas á Casa Grande do Concello, porque hai moitísimas actividades e moitísimas personalidades nesta comunidade que ao mellor non se lle deu o valor ou non se lle está dando o valor que realmente teñen, non? Para exemplo, esta edificación ou, para exemplo, o esforzo de moitos, con Pedro á cabeza naquele momento, pero moitos veciños que de maneira altruista, porque eu sei que as tecnologías todo é moi fácil, verdad? Co AVE nos desplazamos a Madrid nun momento e de volta na mañá, tomamos un café, non hai problema, pero daquelas supónse que o esforzo por parte desta xente era tremendo, non? Intentar recordalo ahora, os que aínda así fomos á playa a Vigo un domingo e nos levaba unha eternidade ir, disfrutar un rato e voltar, non? Aquí pasa o mesmo. Estamos nun edificio que é moi importante, Bea o decía a alcaldesa tamén. Ten unha importancia enorme porque de aquí saliron grandes personalidades
que estudiaron e estudiamos nestas aulas, que a continuación foron transformadas con moi bo criterio na biblioteca pública desta comunidade. É un lugar moi importante porque eu levamos loitado ao frente a alcaldesa, as concelleiras, Xavier, cando lle tocou, levamos unhas xeracións de políticos en Maceda, ao mellor, con mellor criterio, con máis valía, con menos valía, pero loitando sempre por a convivencia, para que Maceda, a nivel provincial, pudera ser un exemplo de convivencia política, que creo que o é, xa non só a nivel personal, sino a nivel técnico e xurídico dentro desa casa. Aquí hai miles e miles de libros de todas as ideoloxías políticas. Hai nos que contan realidades, hai nos que contan ficcións, hai nos de todo tipo. E son capaces de convivir os nenos e as nenas, os adultos, de todo xénero, disfrutando da lectura e da convivencia sin molestar ninguén a ninguén. E é o que tratamos de adquirir aquí e que non se perda ahora que eu me vou a marchar, e outros van a vir, outros veciños van a dar o paso, e así vai a ser sucesivamente hasta o fin dos mundos, non? De que a convivencia non nos debemos de olvidar por moita ideoloxía política que teñamos cada un, ou por moita disciplina de partido, de que, según en tempos houve un grupo de veciños que tirou por este concello, a través da biblioteca e a través de moitas actividades e cousas, nós temos un legado moi importante que é continuar para que Maceda siga sendo grande e non pase a estar nese olvido. Ahora que as novas tecnologías, ter unha biblioteca aberta é un sacrificio municipal tamén moi importante, que é de agradecer e creo que todos fomos quen de intentar mantelo, porque a tecnología é moi importante, pero o tacto e o sabor dun bo libro, cada un no seu gremio, creo que é de respetar. Luís, repito, gracias, porque estas cousas non deben caer no olvido porque seguramente se olvidan para sempre. E un pobo, unha comunidade, se cae no olvido das súas raíces, creo que está abocado ao seu fin. Entonces, agradecémoscho, é moi interesante a labor que fai José Juan con este tipo de xente, e o noso amigo Cámara, que tamén lle agradecemos, con todos estes reportaxes gráficos e todas estas fotografías que están recuperando, non? Que había que darlle un empuxonciño económico, porque tamén é un esforzo moi grande, porque a historia é a raíz do noso povo, non é fácil conservala, e algún día botarémola en falta, porque os estamos moi acomodados aos teléfonos móviles, pero esas reportaxes donde incluso a veces nos emocionamos porque nos tocan a familia ou nos tocan aquela señora que nos tuvo no colo que era veciña de enfrente, non? E que agora non está con nós, é moito a ter a reseñar. Gracias a todos por asistir e, sobre todo, gracias a vós para que sigades facendo actividades neste espacio, que é un espacio cargado de cultura, un espacio para que os nenos e as nenas, os que temos nenos en edad escolar, agradecémolo moito e que as portas estén sempre abertas, porque aquí, inda que non o pensemos, dentro destes habitáculos hai moita historia de Maceda. Moita, e moita por descubrir que seguramente estén catalogados pero olvidados de que ninguén os abra. Moitísimas gracias. Agora damos a palabra a Luís, que seguro que nos dan moitas cousas interesantes que contar hoxe. Eu traigo a chuleta porque senón vai ser santo po Facho do Castro. Entonces, decían xa fai anos, fai máis de 2000 anos, que as bibliotecas eran o tesouro do remedio da alma, porque curan unha das enfermidades máis peligrosas, a ignorancia. Temos que remitirnos a 1929, cando os veciños da vila de Maceda, José González Novoa, en representación da Sociedade Obreira, Marcelino Bermúdez, abogado, Sergio Conde, farmacéutico, Julio Álvarez, sacerdote, Manuel Caride, oficial de Correos, José Luis Parente, abogado e farmacéutico, Eloi Vidal, maestro, e Emilio Ramos, secretario do Concello de Maceda, contando co apoio do alcalde don Pedro Requejo e o conselleiro Feliciano Palmero, e tras solicitar a Madrid a fundación da biblioteca, contando co inestimable e imprescindible apoio de don Ramón Otero Pedrallo, diputado en Cortes, inaugúrase a biblioteca o 10 de setembro de 1933. Durante estes case 3 anos foron aparecendo problemas. A ubicación, pois o que hoxe o Concello estaba dedicado á escola, a parte de arriba as mulleres, a parte de abaixo os homes, os rapaces,
E non había fondos, non había presupuesto nin para mercar libros, nin para... Nas crónicas de periódicos dícese que estaba no terceiro andar do Concello. Non o entendo, estaría debaixo do tellado, imagino. A vila de Maceda nese momento era un centro comercial dos máis importantes da provincia. Contaba con casi 8.000 habitantes. Xa antes da inauguración había unha morea de socios inscritos. O sea que a xente tiña ganas de montala. Unha biblioteca non é un almacén de libros, é a memoria, a nosa historia. E Maceda ten historia espallada por cada un dos nosos povos, guardada na memoria das xentes. A memoria das xentes está desaparecendo. Pero temos a obriga de deixar, como hoxe se reflexa nesta placa, e de non esquecer o que somos, gracias a eles. Na biblioteca vive o pasado, o presente e o futuro en armonía. E agora, despois de 93 anos da súa fundación, non fóramos capaces de quen de dispor dun espacio quizás máis grande, máis necesario, porque faise pequeno, de acoller non só os libros, sino tamén os nosos maiores que interactúen cos nosos nenos para que non se perdan as nosas tradicións, porque os nosos maiores a meirán de parte nin sabía ler nin escribir, pero está na súa memoria, estáse perdendo porque están desaparecendo, e a biblioteca pode ser un espacio tamén para iso. E despois tamén acoller a memoria fotográfica, donde aparecen as nosas xentes, feiras, festas, e un montón de que xa non temos hoxe, que xa non xa as perdemos, non? Como decía Rubén. Temos un gran patrimonio descoñecido por nós mesmos ao longo de todo o noso concello. E temos que poñelo e darlo a coñecer. A nós mesmos, ademais. Para rematar, lembrar que estamos no 50 aniversario do pasamento de don Otero Pedrallo, persona imprescindible para a fundación de isto. Finou o 10 de abril do 76. Estáse celebrando hoxe por todo Galicia. Dispois, dar as gracias, para rematar, dar as gracias a Javier, que cando lle dixen de facer a placa, preguntei canto costaba, díxeme, nada, fixo altruistamente. María, a súa filla, que é unha usuaria da biblioteca, vai descubrir a placa esta porque é o futuro, en representación de todos os nenos que son realmente o futuro. Se non cuidamos eso, non cuidamos nada. E tamén dar as gracias á bibliotecaria por a gran dinamización que está facendo aquí todos os días. Sin nada máis, pois procederemos a que María destape a placa. María, María Rite. É así. Tira por él. Tira, María.